Eu alguna vez teño dito que ser feliz ás veces pode ser moi doado. E nun sitio como este, un é feliz. Eu agora estaba aí como un tonto, vendo aí uns patos que agora marcharon para lá, pero isto é... Bueno. Onde estou? Podía decir aquí donde empeza a Costa da Morte, donde termina na parte norte da ría de Muros Noia. Aí está Noia, San Francisco, ali o Monte Louro. E esta lagoa é a lagoa de Louro. Aí hai unha enorme duna e xusto detrás desa duna ven o Atlántico. Nalgúnas ocasións de inverno o mar chega a montar por arriba da duna. E estando aquí, este é un sitio que a mí me gusta pararme un rato e disfrutar de él, e vos lo recomendo. Tamén, se pasades por aquí, quería contar unha lenda. Dicen que hai moito tempo, donde hoxe está a lagoa, había unha aldea. E, bueno, dicen que cunha enchente de mar moi grande, inundou, pasou por arriba da duna, asolagou toda a aldea, e que xusto aquí onde está a lagoa, aquí, baixas augas, está os restos de esa aldea. Algúns dicen que determinadas noites, e de seguro a noite do San Xoán, se sinten tocar as campanas, as campás da igrexa, e todavía os gritos e as queixas das xentes que vivían aquí. Se non é así, non pasa nada, vinde, vades disfrutar, se escoitan as campanas. E eu me vou para lá, para o Louro, e a disfrutar un poquinho máis isto.